Transportes Potel compra unha nova parcela de 3.300 metros cadrados no polígono industrial de Rianxo. A esta compra únese tamén a que fixo Conservas Cerqueira de Chan no Parque Industrial. O alcalde do municipio celebra a posta das firmas polo polígono rianxeiro. O Parque Empresarial de Rianxo está a consolidarse como un foco de atracción de empresas. A compañía Transportes Potel adquiriu unha nova parcela de 3.300 metros cadrados pegada que xa dispoñía. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, define o parque empresarial como un lugar privilexiado na comarca. Dun tempo esta parte, a realidade é que se están producindo diferentes movimentos no parque empresarial. Ás veces é de simple compra de parcelas que se van vendendo, pero outras veces ven acompañada xa da inmediata presentación dunha licenza para realizar obra e establecerse. Este é o caso da empresa Potel, que comprou unha segunda parcela, creo que estamos falando duns 6.000 metros cadrados en total, para implantar, e así o solicitou, facer a súa nave, unha nave dedicada á logística, e implantarse no Parque Empresarial de Rianxo como un lugar, entendemos que privilexiado para, dentro do que é a comarca de Barbanza e Padrón, para poder realizar unha actuación empresarial positiva, non? Conservas Cerqueira tamén ampliará o seu espazo no complexo industrial, xa que adquiriu outros 11.500 metros cadrados. Non é a única, afortunadamente, hai unha compra tamén, probablemente a máis importante do parque empresarial, que é por parte da empresa Cerqueira de Ribeira, que tamén está tramitando o permiso, a licenza de obra, para poder comenzar a principios do ano 2022 a súa actuación, non? Entón son novas moi importantes con proxectos, xa digo, non só de compra, senón tamén de proxectos de licenza de obra para comenzar a súa andaina empresarial en Rianxo. Sempre é moi benvinda a instalación de empresas, estamos falando, polo tanto, de dúas empresas que a día de hoxe xa teñen realizado algún trámite pendente da licenza de urbanismo para realizar esas actuacións. Estas ampliacións do terreo no polígono industrial implicará tamén unha dinamización do emprego na zona. As empresas destinadas a conserva teñen esa virtualidade, que son empresas que ademais xeneran moitísimos postos de traballo. Hai outras que pois teñen un nivel de mecanización pois moito máis grande, etcétera, automatización tamén dos procesos, pero aquí, neste caso, hai un proxecto que a nivel humano é dos que probablemente máis postos de traballo podría xenerar, e iso é moi benvindo para toda a comarca, non só de Rianxo, senón que entendo que se quede unha empresa na comarca e xenere pois unha nova instalación, eu creo que é moi positivo para todas as xentes que habitan a nosa comarca de Barbanza-Arousa. Suelo Empresarial Atlántico sinala que na actualidade a ocupación das parcelas alcanza o 70% do parque empresarial, o triplo de ocupación que tiña no 2019.